Ver como os mollos de liño, que parecen ervas secas, se converten o mazalos e tascalos nunha fibra ca que se elaboran fíos e tecidos foi posible un ano máis na Tasca do Liño, que se celebrou este sábado en San Bartolomeu de Insua. As mulleres da asociación desta parroquia do Concello de Vilalba, organizadoras do encontro, demostraron o vivo este oficio tradicionalmente feminino e unha iniciativa ca que se revive e divulga a nosa historia téxtil e se dignifica este labor grazas ao traballo e recuperación que desenvolve o colectivo. Varias persoas do público tamén se animaron a participar nesta 17ª tasca que contou cunha chega da Deputación de 2.000 euros e na que Antón Tenreiro foi o pregoeiro. A apertura da cita acudiron, xunto á alcaldesa Marta Rouco, os deputados de Medio Ambiente e de Cultura. Carlos López agradeceu o traballo da asociación organizadora e do Concello, así como a implicación dos artesáns e da veciñanza, e asegurou que a Deputación seguirá apoiando iniciativas como esta porque o rural necesita, dixo, actividade, xente e oportunidades. Iria Castro tamén recoñeceu o labor das mulleres de San Bartolomeu de Insua na recuperación deste oficio tradicional e na súa actualización, demostrando, asegurou, que a tradición non é para gardar nos museos, senón que serve para construir o futuro. Ademais do apoio económico, a institución provincial colaborou cunha exposición de traxes do Centro de Artesanía e Deseño nos que está presente o liño. Durante o encontro, os asistentes tamén puideron mercar pezas elaboradas con esta fibra. Houbo demostracións de outros oficios e tarefas vinculados ao noso pasado rural, como de zoqueiro ou a elaboración de lá e outras actividades como obradoiros de tinguido ou estampado en papel reciclado. E tampouco faltaron as fioeiras, tan presentes na comarca chairega que puxeron a nota gastronómica a esta xornada cargada de tradición.